compañeros da miña xeración mortos ou asesinados. Tan doce era a xuntanza miña e vosa de todos nós co mundo. Facíamos un feixe de campos e de estrelas, e o pisar ese chao que latexaba, sentíamos subir pola sangue o misterio. O noso corpo era o camiño da marxa, a escada pola que viña a lúa, o zume de todos os segredos, a canzón da erva que resucitou. E o mismo verme era unha folla leda, un mensaxeiro do sagrado alén. Morrechedes, matáronvos, deixáronme. Quedei aquí, lonxe das vosas sombras, e barbo, como a un morto, no centro do silencio, da sede, da agonía. O día que vos poda levar a sepultura unha festa de pombas e mazás, tan doce era a xuntanza miña e vosa, de todos nós co mundo.